A mí me doi no corazón, Felipe, que o gran lema do Partido Popular no inicio da precampaña electoral en Galicia vai a nacer a reconquista da Moncloa. O peor dos idiomas e nin reconquista nin nada, porque van a perder o 1 de marzo. Van a perder o 1 de marzo. Non hai reconquista. Ese é un mal conto e unha mala leria. É unha falta de respeto a Galicia.